Boas, a quen non aconteceu algunha vez indo pola rúa e ouvindo determinadas persoas galegas a falar que pensase nunha primeira aproximación tratarse de persoas portuguesas ou ao contrario, ouvindo persoas portuguesas a falar que pensase que eran galegas? Hoxe vamos falar diso en galego de todo o mundo. Fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Moita xente recoñece ter sofrido algunha vez unha confusión que é moi esclarecedora sobre o proceso de castellanización que sofre o galego. No programa de hoxe, Eduardo Maragoto vai explicar por qué e como este fenómeno explica o ponto evolutivo do galego en dirección ao castellano en que se encontra a nosa lingua. Santiago, que é onde eu vivo, é unha cidade en que, como todas, o castellano é a principal lingua ambiental, a que principalmente ouvimos nos negocios, nos cafés ou nos parques infantís. Por iso, para quen se preocupa polo galego, é inevitável reparar en quen, no medio dun ambiente principalmente castellanófono, detectamos que fala galego, principalmente se é unha crianza ou se ten un bon sotaque galego, moi marcado. Sorprendémonos até de que ainda existan. Tanto que neste segundo caso, ás veces, nunha primeira aproximación, podemos ter a sensación de que as persoas que falan son portuguesas. Basta continuar a ouvir para que algunha palabra, moi probablemente un bordón do castellano, como bueno, nos tire esa idea da cabeza. Mas o que interesa agora é por que temos esa sensación inicial. Ben, isto acontece principalmente polo timbre das vogais, tónicas e átonas. Tanto no galego tradicional como no portugués, as vogais átonas pronuncianse moito fracas en relación ás tónicas, en cuanto no español, tónicas e átonas fican igual. Vexamos como soan diferentes varias palabras prácticamente idénticas nestas linguas. En español, parta, prepárate, medre, pedro, toco, como. En galego, parta, prepárate, medre, pedro, toco, como. No caso do portugués, esta redución vocálica acentuouse tanto que ficaran con timbres completamente diferentes nestes contextos e até poden desaparecer. Na posición tónica, en sentido contrario, as pronuncias están moito marcadas e neste caso de maneira idéntica ao galego tradicional. Parta, prepárate, medre, pedro, toco, como. Por outro lado, esa impresión é acrescentada, especialmente nas cidades occidentais, polo seseo, xa que en xeral onde se sesella o S aínda soa dental, igual que no portugués padrón. Quer dicer, a palabra que vedes aquí abaixo soa pozo e non pozo nen pozo. Aínda por cima, nas persoas de certa idade, esa sensación aumenta pola pronuncia do S final de sílaba, palatalizado, como no portugués padrón. De tal maneira que no galego de hoxe en día, unha mesma palabra pode soar nunhas persoas prácticamente igual a como podería ser pronunciada por un portugués do norte e noutras prácticamente igual a como soaría en castellano. Mazaricos, mazaricos. Pois estamos no colexio do CP de Picota e imos falar sobre o traballo das nosas historias, que se trata en recoller historias dos avós e dos veciños que temos así máis vellos. Nos levámos un tempo así recollendo sobre cantigas, lendas, Santa Compaña que facían antes os nosos antepassados. E que vimos aquí? Bom, pois temos, para alén dunha simples variación de pronuncia, tamén dous pontos moi concretos do proceso de castellanización, dous estadios do continuo que comezan no portugués e que pasando por diferentes realizacións do galego finalizan no castellano. Neste contexto, por fronteiras irreversibles entre galego e portugués, desincentivando no ensino o uso de formas converxentes para dificultar a comunicación entre as dúas variedades, é o mesmo que acelerar a converxencia total co castellano. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.